Creo que estes últimos 30 anos, é dicir, prácticamente dende a transición, todo o período de transición ata hoxe en día, foron moi importantes ou probablemente os máis importantes xa na historia das letras e da cultura galega e das letras galegas e, polo tanto, do sistema literario. Por que? Pola aparición de editoriais que fixeron un esforzo grande por normalizar algo que era necesario dentro da nosa sociedade para a nosa lingua, como é ter unha estructura que nos permita a todos os galegos poder ler no noso propio idioma tanto as creacións dos escritores galegos, das escritoras galegas, como facendo traduccións dos clásicos ou de escritores noutras linguas. Nese sentido, penso que o traballo é o mellor da historia. Agora ben, estamos precisamente estes 30 anos chegan nun momento de crise brutal, de ruindade social, que está botando para atrás moitos dos logros adquiridos con moito esforzo durante as primeiras décadas, precisamente dende a transición democrática e dende o paso, digamos, case do analfabetismo a unha sociedade normalizada a nivel cultural. Polo tanto, creo que o esforzo debe de seguir existindo para que dentro de 10 anos poidamos decir que conseguimos superar esta última etapa dramática grazas ao esforzo da xente de hoxe e dos que veñen detrás para que poidamos decir dentro de 40 anos que sí, que estructuralmente o sistema editorial, o sistema literario galego é un sistema completamente normalizado, ¿no? Creo, estou convencido de que os medios de comunicación están poñendo todos, uns máis e outros menos, un aporte importante ou certo coidado co mantemento dese sistema literario galego. Pero sei que o están facendo, pero creo que sempre é insuficiente, sempre é curto. Nestes casos, cando falo de literatura, de cultura en xeral, sempre penso, sempre miro para Francia. Francia tivo a revolución francesa significou un avance primeiro para os franceses, pero despois para toda a Europa. Nestes momentos siguen a ser os franceses os que seguen a manter a idea que deberíamos copiar, hai que copiar dos vos sempre en todo, ¿no? E que deberíamos copiar. Por exemplo, as televisións públicas francesas teñen os programas de cultura en prime time. Os xornais máis importantes de Francia teñen suficiente espacio dedicado á cultura, á literatura. Hai programas específicos en emisoras de radio, pero tratando, é dicir, equiparando ao mesmo nivel programas de economía, programas de cultura, programas... Home, os deportes sempre están por enriba, sobre todo se falamos de fútbol, pero en Francia xa non tanto, non? E, polo tanto, creo que é algo no que nos deberíamos fixar, estar atentos ao que está pasando nos lugares onde o fan ben, para que aínda normalicemos máis a presenza da cultura, a presenza da literatura, na prensa escrita, nas emisoras de radio, nas canles de televisión, sobre todo, se son públicas, que realmente son as únicas, que, ou case as únicas que apoyan a cultura e a literatura, e neste caso, en Galicia, a cultura galega.